Aquí estamos no festival da Terra da Lingua, estamos con un convidado moi especial, con Bocixa. Boci, que tal? Hola, Xermán, moi bor, moi contento de toparte. Estamos aquí no set improvisado na tenda da Liga Nacional. E bueno, cun, como decimos, un invitado moi especial que vai a tocar despois, vai a presentar este disco novo que tedes aí, porque tú nun tempo tuveche un bar, non? Eu tuve un bar e aquilo foi un desastre, tío, foi un desastre, porque pasábamoslo demasiado ben e adelgazamos moito, tío. Pero nese bar o problema é que non había ranchera, agora como vades facer ranchera? Bueno, sí, había ranchera, se chamou pequenino, e agora non vai haber máis rancheras ainda. Ah, esa casa exclusiva que podes dar para trabalhar o próximo disco de César? Bueno, é unha historia rara, é unha cousa que se vai a facer para México e Colombia, hai un lunático que nos pide unha cousa extraña, e os meus colegas que son lunáticos, pois aceptaron, non? Entón un pouco ao marxe aí, sei que teñen gravadas as pezas xa e que teño que ir cantar eu algunhas pa semana que ven. Xa te marxas para o teu avión xa? No, eu vou ir en burro, vou ir en burro desta volta, non? E despois xa veremos. Só un home que viaxa en burro podía estar en Telebarán. Aparte, este home auténtico documentalista, como está a este documental? Está xente totalmente implicada. Pois é verdade que está funcionando moi ben. O objetivo do documental era falar da situación dos veciños das Encrobas, non só do 77, sino do 2007. E iso é o que fixemos, non? E están con repercusión e encantados, claro. Sabemos que na Lousa siguen sufrindo tamén todas as consecuencias. Estás informado, Xermán? Home, claro que sí, te levará sempre informado. Encantado de estar a voz aquí con nosotros.